O fillo maior de Elisa Abruñedo foi o primeiro en declarar nesta segunda sesión do xuízo. Lembrou aquela tarde do domingo 1 de setembro de 2013, cando súa nai saíu a pasear como acostumaba a facer e xa non regresou. Estuve 24 horas andando en bici por el monte, por todos lados, buscándolo. Sin dormir, sin comer e sin beber. Tanto el como o seu irmán precisaron asistencia psicolóxica. De feito, Álvaro, que acababa de cumplir os 18 anos, tivo que abandonar os seus estudos de arquitectura. Pierdes tu apoyo más importante en la vida, tienes sueños que te despiertas en mitad de la noche recordándola y que no estás bien. Tras denunciar a súa desaparición, familiares, amigos e veciños andiveron á procura de Elisa. Un deses veciños que a vira camiñando foi quen atopou o seu cadáver. Tamén declararon varios veciños de Lavandeira, que aseguraron escoitar no momento dos feitos un berro de muller. Y entonces yo dije: "¿Qué pasa?". Y al mismo tiempo sentí un coche en marcha. Y al rato sentí un golpe como de cerrar una puerta y ahí se acabó. Roger Serafín Rodríguez é investigado por un delito de agresión sexual e outro de asasinato. A Fiscalía pide para el 32 anos de cadea, a acusación particular 37 anos. Pola súa banda, a defensa pide unha sentenza xusta e alegou disociación da realidade por parte do seu cliente.